Son Juan. E quantos anos tes, Juan? Pois 85. Que ben levaos, Pois a miña vida, se lle vou contar, é unha historia. Podía escribir un libro bastante grande se fora escritor por os sitios que pasei, E aquí ao campo, pois a min aquí non me gustaba nada, a agricultura sería un mal agricultor, porque iba ao monte aí por un sitio que lle chamaban o Cabezo, Carvaca e a Casobellas, e entonces había chavales de varios pueblos e todo, e xugábamos a billarda, xugábamos ás perras, pero despois, cando iba a buscar as vacas e as ovellas, non as encontraba, viñan por as fincas dos veciños, por os huertos, judíanlle os repolos, judíanlle todo, e todos os días riñas en casa. E o lobo me matou en mi casa todas as ovejas. Ao final, case ya a miña mãe, a miña abuela que ainda vivía, case ya que veio co rabaño das ovellas. Case os matou todas o lobo, E a facenda chegaba sempre, era un desastre, os veciños riñan comigo, eu a mellor tal, decía, bueno, despois cando me marchei xa do pueblo, os veciños extrañaban ao mesmo tempo, como sempre era mal pastora, ao final extrañaban, E despois marcheime de 22 anos, digo, a min isto non me gusta, que a agricultura non me gusta. Marcheime para Castilla, para a Mancha, de afilador. Anduven así un mes ca roda de afilar, un mes e dixen eu, había que madrugar ás 6 da mañá para chegar a un pueblo ás 9 da mañá para voltear. Digo, hostia, isto para mí é un sacrificio, estou pior que no pueblo. Bueno, ao momento, pois, eu empecé por ali a traballar duro e a comprei unha bicicleta. Fui a montar ali a un pueblo que lle chamaba Villa Robledo, que pertenece á Ciudad Real, e despois aquelo xa era pasar do inferno, pasar para o ceo. Aquelo xa andaba na bicicleta porque iba 3 horas andando ca roda, que lle chamaban ali un carrillo, e na bicicleta en 20 minutos chegaba aos pueblos. Como era un día a día do afiador? Digo, soy afilador, cada mancha me voy a afilar y voy a sacar unas cuantas perras a las manchegas. Cuando toca el pito de afilar, las mujeres se me ponen todas a bailar. Pase por aquí, afilador, que tengo que afilar unas tijeras que asostía el mejor. Y después le tocaba el pito y bailaban la raspita y todo por ahí. Porque yo tocaba bastante bien el pito, Ay, sí. El pito de afilar, Y las mujeres cuando, pues se ponían a bailar mitad de ellas. Y eu contento, eu divertía, E ao mellor cobraballe máis cos afiladores, como lle dixen, de 50, 60 anos, se les cobraban 2 pesetas, eu cobraba 4. E as mulleres que eu me tengo que casar, era mentira e todo, e tengo que ahorrar para a boda, e as mujeres se rían e me tiraban propinas todavía. Ao mellor, depende, ao mellor levantábame ao mellor ás 8 da mañá, íbamos ali a un pueblo que nos xuntábamos moitas veces os afiladores a un pueblo que lle chamaban Sardañola, e hasta almorzábamos ali, e aí ás 9 marchábamos a afilar, cada un marchaba por un sitio. Despois me marché para Suiza, sin conocer a nadie, Cheguei ao momento, senteime ali nun banco, non sabía que facer. Digo, hostia, por onde vou eu agora? Digo, se sei desto, ya non me vengo de España. Pois o tío botoume ali nun restaurante estuve ali, había que traballar 10 horas e 2 horas de bolera. Hostia, que eu, había que lavar platos porque non había, los lavaplatos non los había entonces, e entonces el tío, empezaba yo allí, tenía cazarolas, ese demo de platos, pero centro. Empezaban a marbarar co xabón, rompín un montón deles, se reñían comigo. Eu xa quería que me despediran para irme xa para España. Bueno, moitos platos rompidos. Sí, un montón. Cando viñamos que me casei, de vacacións eu e a muller, viñamos aquí ao ano e pico, viñamos aquí de vacacións. Cando tiñan aquí moito traballo, e axudábamos os pés da miña señora a traballar, e entonces cando nos manchamos, deron-nos así chourizos, xamón, todo por aí, cachucha, e as maletas, 2 maletas, las hemos afecturado a Zure. Cuando llegamos a Zure, entonces la policía a las 70 dijo, ¿me puedes dar las llaves? Sí. Dice, hostia, pero aquí vienen chorizos, esto lo vamos a quemar. O lo quemamos o se lo mandan a sus familiares. Digo, bueno, antes de quemarlo se lo mandamos a nuestros familiares. Digo, bueno, viene un policía conmigo otra vez para mandar las maletas aquí a España, y entonces
el policía al maleta y me cobran 26 francos. E a mujer quedaba chorando, a miña muller. Digo, bueno, e entonces acorreuseme unha cousa, dixen a muller, quédate aquí. Cheguei eu outra vez ali onde mandei a maleta e digo, oiga, por favor, mire que mandé los paquetes equivocados, tenía que mandar outros e tal. Dice, pues, a ver, imos mirar, se pasaron la cinta para a outra parte xa non os podemos dar, espera que imos mirar. E digo, témolos aquí. Pero, xourizos, yo xa mos comémolos despois ali, todo por ali, todo, Tú actuar ben, eres artista, pero agora quédate ver ali diante de min co machado e a ver como está ali, como picas na liña, Primeiro que vou fazer é enseñarte a afilar. Veña. Pero isto pesa de carallo, xa, Sí. xa só o machado. Bueno, E agora que teño que coller o machado? sí, dalle a saber. Pero clavou abaixo, a ti non clava abaixo, non? Sí. Despois dicen cos vellos que non podemos. Tengo 85 anos e fun dos primeiros casos do coronavirus en Galicia. Cando viñen de Barcelona, e aquí, aos poucos días, según chegaba, sentíame ben, pero aos 15 días de estar aquí, sentíame malamente, iban as máis ganas de comer, un frío, todo por aquí. Despois, cando un día chegaronme e levanme a urgencias aí a Tribes, cando cheguei aí, iba ca roupa de diario, eu pensei que viña para casa, xa me ingresaron, tiña neumonía, Comía, pero se me puñan a mellor carne, deixaba todo, e ainda me dicían as enfermeras, señor Juan, que vai coller unha anemia, tal. Bueno, aos poucos días, non sei como, vexo o noso coche aparcado, da miña señora, e díceme ben unha enfermera, señor Juan, está su señora ingresada y su hijo. Digo yo que tremen, hostia, ellos son jóvenes, que me lleva a mí primero, que me muera yo primero, tal. Bueno, no le va a pasar nada y todo por ahí, Y en 14 días he perdido 10 kilos. Pero después, cuando llego aquí, estaba ahí y me tenían una máquina de estas de oxígeno. La tenía, me dice el tío, el médico, 7 o 8 horas. Yo la ponía 10 horas. Desde las 10 de la noche me marchaba a cama hasta las 10 de la mañana. 2 meses, estuve unos 2 meses, y los 2 meses cuando voy al médico, se me dice el médico, está usted bien, está como un reloj. Entonces aquí, E agora, últimamente, que fui ali, miroume o médico, miroume o corazón, un electro, todo por aí, e díceme ali a enfermera que estaba médico, digo, seguro que está usted, señor Juan, máis sanos que estamos nosotros. E así tome agora unhas ganas de comer que non saco as ganas de comer encima, E así todo que teño unha salud bastante buena, gracias a Dios. Non é só que sintas ganas de comer, é que das ganas de comer o mundo a bocados. Desde o primeiro minuto desta xornada, a enerxía que me inyectaches é difícil de transmitir con palabras. Ti esa alegría, Juan, esa actividade, e non me extraña que foses un corremundos con alma de afiador. Pero ahora teño que probar eu. Hai tempo que non vexo adolescentes da túa idade con tantas ganas de vivir e tantas de compartir. Non sei eu se partiches máis pratos ou máis corazóns. Ademais, teño que dicir que és un home de palabra. Antes de marchares para a emigración, cando Consuelo, o amor da túa vida, tiña 14 anos, dixécheslle, ao volver aí casar contigo. E cumpriches.
Non te acordas cando tiñas aí 14 anos que todo que marchei para Suiza e que dixen cando viña serás a miña novia e todo e a 20 cando te vin aquí que cheguei que eres moi guapa todo, E dicíalo de verdad ou de broma? Era de verdade, Era de Bueno, verdade. era de broma, cando marchei era de broma, pero despois saliu de verdade todo. Saliu de verdad. Sí, de verdade, É que estaba enamorado completamente de ti e todo aquí. Pasamos moitas, pero foi Pasamos bonito. moito, pero sempre nos levamos ben, sempre Sí, nos levamos foi ben. bonito. Naceron os críos, E dous elí, outro en Barcelona. Todo nos foi ben para diante, todo. En 57 anos dan moito tempo. Sí, E cando ibas a filar as islas, así. no barco, que? Eu chegaba para ali, pois era un sitio bon para afilar, que nos ganábamos ali a vida, pero pasamos o demo de islas, estivemos ali en Ibiza, en Palma de Mallorca tamén, paseamos, e ao final gastamos mitad do diñeiro nos barcos. Ao final, digo, ainda lle vou ter que mandar diñeiro para que volva. No, pero ao final ainda trouxemos diñeiro bastante, todo por aquí, porque eu sabía lle cobrar ás mulleres, Ah, sí. Tratabas ben, conquistabas. Ah, conquistábalas, pois eso, esa anécdota eu non a sabía. Ah, pero conquistabas para joderlle o diñeiro, non tengo. Que malo eras. Hombre, entón, de alguna maneira, che tiña que traer o diñeiro para a casa. O que me enamorou de Consuelo, e despois vin unha chica moi guapa, digo, esta, me vou para Suiza, la tengo que conquistar primeiro, senón despois, cando venga, igual me la virlan, porque tenía muchos pretendientes, Digo, voume casar con ela antes de marchar a Suiza, porque senón, cando veño, vanme a sacar, e tiña moitos pretendientes, digo, no, vou na levar por diante, porque me gustaba, Faise querer porque é boa persona. Nós nunca podemos estar un día inteiro enfadados. Nunca. Se eu me enfadaba, il viñame falar, e se enfadaba il, iba lle falar eu. E así nunca estuvemos enfadados, pero moi ben. Os 50 anos eu hoxe volvería a facer cos ollos cerrados. Que? Queres un beso? Sí. Te quero mucho. E eu tamén. Eu tamén quero unha chea de bicos de xente como a vos. Sabedes que o que máis me custou deste capítulo é non poder abrazarvos. A min tamén me conquistaches, Juan, por moitas cousas. Tamén teño que recoñecer que me conquistou a empanada de chourizo con choupins feita con tanto agarimo por Consuelo. E sabes que me enamorou da túa aldea? O seu nome. É que xa o di todo, Castiñeiro. O castiñeiro é a árbore máis xenerosa que coñezo, é a que mellor representa o valor das enrugas de seres como a ti. Acariñalos e abrazalos é unha sensación fantástica. E xa non che digo se tes a sorte de rematares un capítulo paseando e reflexionando entre eles. Eses centenarios que protexen a nosa Galicia e lle dan sombra e froito. Por certo, Juan, perdoa por estragarche o machado, home. Eu coa leña sempre fun máis amigo de me quentar con ela ca de picala, teño que ser sincero. Vémonos logo, arrieiros. Quero vos ben.